mano sobria. Carlos Serafín, indultosa. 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 No puede ser. Moveros la cadera es por uso no poder. No puede ser. No puede ser. Moveros la cadera es por uso no poder. No puede ser. No puede ser. Moveros la cadera es por uso no poder. No puede ser. No puede ser. Obreros la cadera, es corrupto nuestro poder. No puede ser. No puede ser. Obreros la cadera, es corrupto nuestro poder. No puede ser. No puede ser. Obreros la cadera, es corrupto nuestro poder. Son trabajadores. No son ladrones. Son trabajadores. No son ladrones. Son ladrones, porque no son ladrones, porque son trabajadores, decimos, Carlos Serafín, indultosa, Carlos Serafín, indultosa, que os obreros vaya a la cadea y los corruptos sigan el poder, no puede ser, no puede ser, obreros la cadea, es corruptos no poder, no puede ser. No puede ser, no puede ser, no puede ser. Obreros la cadera, es corruptos no poder. No son ladrones, son trabajadores. No son ladrones, son trabajadores. No son ladrones, son trabajadores. El secretario comarcal de Puga va a irnos a dirigir unas palabras. O feito de estar unha vez máis aquí mobilitándonos para exigir un indulto para os compañeros Carlos e Serafín é a mellor prova da farsa democrática que padecemos. Imos camiño de 3 anos reclamando xustiza para quen foron injustamente condenados a 3 anos de prisión. Non son delincuentes, non roubaron, non agrediron, non fixeron mal a nadie e a ninguén. Son traballadores sindicalizados, dous traballadores que participaron nunha folga legal coa que loitaban por mellorar as súas condicións de vida e de traballo. Que non lle chamen democracia nin Estado de Dereito. Non cando hai 2 familias traballadoras que levan varios anos sufrindo por culpa dunha sentencia injusta. Resultado dunha legislación antiobreira que criminaliza a protesta social. A súa xustiza é injusta, a xustiza ao servizo do poder corrupto, en contra da maioría social. A súa é a lei do funil, onde o extremo máis estreito sempre nos toca aos de abaixo. Compañeiras e compañeros, que Carlos e Serafín ainda non teñan recibido o indulto que merecen é a demostración definitiva da podremia do réxime que vivimos. O seu calvario, por causa dunha sentencia injusta, tan só precisa de vontade política. O Partido Popular négase a indultarnos para continuar a amedrentarnos. Queren meternos medo a todos nós, que abandonemos a loita, que nos resignemos e aceptemos sin chistar os seus recortes, as súas políticas antiobreiras, a perda de dereitos. Efectivamente, Carlos e Serafín son un exemplo, mas non para baixar os brazos e para entregarnos, moi ao contrario, son un exemplo palpable de que o único camiño é a loita, a movilización, o conflicto. Que conquistar a mellora das condicións laborais, o aumento dos salarios e a fin da precariedade coa que nos esmagan, só se logrará a través da loita, xuntos e xuntas, unidos. Eles, o poder político desta réxime en pobre, o servicio do empresariado e da grande banca que quen manda en realidade,
quieren que a condena a Carlos y Serafín nos sirva de escarmento. E nos dicimos que o seu compromiso, a súa loita, como a de moitos milleiros de traballadoras e traballadores de Galiza, marca noso camiño polo que temos que seguir. Baten contra eles, máis o golpe é contra todos e contra todas nós. Non só agreden a Carlos Serafín, coa amenaza terrible de privarnos de libertade e trocar as súas vidas, agrédenos a todos nós, ao conxunto da clase traballadora, porque calquera de nós pudo e pode ser Carlos ou Serafín. Calquer traballador, calquera traballadora, calquera persoa que este disposta a movilizarse, a organizarse, para plantar de cara a patronal os seus abusos, para enfrentarse as políticas de agresión que nos impoñen os gobernos títeres ao servicio do capital. O enemigo que nos enfrentamos pode ser derrotado. Por iso, compañeras e compañeros, é tan importante que actuemos unidos, organizados sindicalmente, porque xuntos somos imbatibles. Daí que hoxe, ademais de exixir unha vez máis o indulto que merecen, queremos expresar unha mensaxe ainda máis importante, a de que para evitar situacións injustas como as que padecen estes dous compañeros, temos que sumar moitos máis compañeros e compañeras á nosa loita. Non é necesaria ninguna heroicidade. Só se precisa determinación de defender o que como traballadores e traballadoras por xustiza nos corresponde. Compañeros e compañeras, avante Calonta Obreira, Carlos e Serafín, indulto xa. Carlos, Serafín, indulto xa. Carlos, Serafín, indulto xa. Carlos, Serafín, Carlos Serafín. Carlos Serafín. Carlos Serafín. Carlos Serafín. As sabendas de que si o indulto de Carlos Serafín non chega, voltaremos. Moitas grazas a todos e a todas.